O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijo, subliño o que a nova lei de implantación empresarial contribuirá a fomentar un sector eólico eficiente, sustentable e competitivo. Está convencido de que esta lei abre un novo escenario para o sector e que vai supoñer un antes e un despois para todos aqueles que queiran investir en Galicia no sector das renovables, pero tamén noutros. Durante unha visita ás instalacións do Parque Eólico de Malpica, Feijo explicou que no marco deste novo texto se establece por primeira vez unha figura para diferenciar aqueles proxetos industriais que se consideran de especial interese para a comunidade. Proxetos que van dispoñer de máxima asilidade administrativa na tramitación, sen perder as máximas garantías jurídicas, técnicas e ambientais. Logo de precisar que a declaración de especial interese implica que se poidan executar en Galicia proxetos de enerxía renovables no marco das posas celebradas recentemente polo Ministerio de Enerxía, Fijo salientou que con estas 18 novas instalacións se prevén superar os 6.000 embregos na súa construcción. Así mesmo, recordou que no marco desta lei tamén se puse en marcha a finais de outubro o Registro Eólico Galego, onde xa están contabilizados unha solicitude de execución de 1.126 megavatios, o que significa que a finais de 2020 Galicia superará os 4.000 funcionando, co horizonte de chegar no próximos 9 ou 10 anos ou 6.000. Sobre o novo parque de Malpica, o presidente da Xunta aseverou que este proxeto consuga un triplo compromiso co ambiente, cunha reducción do número de aeroseradores que pasan de 69 a 7 coa industria das renovables, xa que este é o segundo parque que se repotencia en Galicia, reducíndose a infraestructura, pero non a potencia nin a eficiencia enerxética. E cos concellos de Malpique e Ponteceso, xa que ademais dun investimento de 22 millóns de euros durante a súa execución, fisa industria e emprego. Estamos visualizando un exemplo del camino que queremos seguir, Del camino de la industria eólica, que hemos sido pioneros hace 20 años y que seguimos en el número dos de España, y que estamos convencidos volveremos a ocupar probablemente con Castilla y León eh, el primer lugar de producción de energía renovable en España. El sector de las renovables es un camino, un camino que no tiene marcha atrás. Es un camino en beneficio de la eficiencia energética. Es un camino en el respeto del medio ambiente y es un camino en la competitividad industrial. Y esta nueva ley de impulso empresarial abre un nuevo escenario al sector eólico gallego. O titular da xunta concluiu lembrando que as renovables achegan casi o 90% da electricidade que consumen os galegos. Galicia é a segunda maior produtora de electricidade con renovables, só por detrás de Castela e León, e, ademais de supoñero 4,3% do produto interior bruto, esta industria será na comunidade de máis de 32.000 empregos directos e indirectos.